resultado de todos os postos e departamentos actuais cos postos asignados aos traballadores dun xeito que pretendemos optimizar as funcións propias de cada ficha na relación de postos de traballo. Ademais, inclúense nela os 33 postos por sentencia judicial do anterior mandato que ata agora non contaban con ficha propia, regularizando así a súa situación laboral como exixe a lei. En total son 351 os postos ou fichas que contempla esta RPT, delimitados en 25 áreas que son as que conforman a estructura de recursos humanos deste Concello. De feito, este organigrama non existía na anterior RPT, foi un dos traballos máis intensos ao longo destes meses para poder establecer esa ordenación, ese ordenamento dentro do que é o Concello. Esta reestructuración asústase ao pactado cos sindicatos nas mesas de negociación, pero deste asunto se informarei de seguido, e ben é certo que aspiramos tamén a unha modificación moitísimo máis global da propia RPT nun seguinte paso, moitísimo máis complexo, que, repito, será un seguinte paso.